Dende o pasado 2 de maio, as restriccións horarias para sair a pasear e facer deporte aplicábanse por municipio, un criterio que levantou certa polémica. Agora o Goberno Central recúa e abre liberdade de horario para todas aquelas persoas que vivan en núcleos de menos de 5.000 habitantes. En certo modo, pois, ten lógica, vai en función da evolución e do comportamento da xente. Creo eu que tendrán en conta esos parámetros e bueno, no Concello temos 113 núcleos de población e tan solo un pasa de 5.000 habitantes, que é o casco urbano de Boiro. Aínda que haberá liberdade horaria na práctica totalidade dos núcleos do municipio, agás no casco urbano, o alcalde apela á responsabilidade dos veciños para que respeten as medidas de protección establecidas, como viñeron realizando a nivel xeral na etapa máis restrictiva do confinamento. O que sí pido desde o Concello máxima responsabilidade e, bueno, a medida que se están abrindo pois, todas estas normas hacia unha maior liberdade, pois, bueno, comentar e decir que seamos responsables e que non volvamos a ter outra vez os contagios que estábamos tendo. Ademais do núcleo urbano de Boiro, na zona a limitación horaria tan só afectará a cidade de Ribeira.